O BNG de Boiro reclama o arranxo do campo de Bealo e denuncia o incumprimento do acordo plenario. Os nacionalistas recordan que hai un ano a corporación aprobou solucionar as eivas do campo, pero aínda non se resolveron. O BNG de Boiro desplazouse ata o campo de fútbol de Bealo para denunciar a falta de accións impulsadas polo goberno local para arranxalo. A voceira nacionalista Raquel Suárez apuntou que hai un ano aprobouse por unanimidade no pleno solucionar estas eivas e tramitar a solicitude de financiamento ante a Deputación da Coruña, e non se levou a cabo nada do acordado. O arranxo deste campo, como podedes ver, é unha necesidade, e ademais de que aquí xoga o Club Deportivo Galicia Bealo de fútbol veteranos, pois tamén o club alberga o Galicia Bealo Lorchos, de fútbol gaélico, que ten equipo masculino e tamén equipo femenino, que nos parece algo a poñer en valor e a potenciar, a apoiar sempre o deporte femenino. E, bueno, no transcurso deste ano, xa polo mes de setembro, como vimos que o acordo plenario non iba adiante, que o goberno de Martiño non movía un dedo para instar a Deputación, metemos por rexistro unha solicitude instando a que o goberno de Boiro pois cumplira con ese acordo a maior brevidade posible, que é este escrito que teño aquí do mes de setembro. Pois ben, fixo un ano o 30 de abril de todo isto e o acordo sigue sin cumplir. Suárez pediu seriedade ao Executivo Municipal, xa que lamentou que semella que non teñen en conta as necesidades dos clubs nin da veciñanza do lugar. Non entendemos que, cando vai unha moción a pleno, votes a favor solo para quedar ben e logo, durante todo un transcurso do ano, pois que ni siquiera movas un dedo para tramitar, precisamente instar á Deputación, a outra administración, para que asuma económicamente o proxecto do arranxo deste campo. Membros dos clubs que adestran no campo amosaron a súa realidade. Temos ahora 2 equipos de fútbol gaélico, un masculino, que xa ten 3 temporadas a costas. Este ano debutou o equipo femenino, que ademais vai medrando, está tendo cada vez máis rapazas. E, bueno, nos gustaríanos ter un campo de erva, porque o fútbol gaélico precisa erva para xogar. Na norma temos que xogar nun campo de erva, sexa natural ou sexa artificial, porque non podemos xogar nun campo de terra. Entonces este sería o noso campo, pero non podemos disputar aquí ligas, nin a Copa, nin nada. Temos que estar pendientes de outros campos que nos cedan Vista Alegre, Valiño ou incluso ás veces fora do concello. Recordou que levan 3 anos organizando a Copa Galicia de Fútbol Gaélico, que atrae a preto de 400 xogadores, pero vense obrigados a facelo fora de Boiro, xa que as últimas 2 edicións celebráronse en Ribeira. Porque aquí en Boiro non temos capacidade para poder organizar un torneo desa índole. Tío, son 400 xogadores máis afición que ven, o sea, move moita xente, e Boiro non pode disfrutar desa festa, que realmente é unha festa, a Copa Galicia de Gaélico. Cada vez ven máis xente, ten máis repercusión, e a falta de interese por parte do Concello, pois eso, fainos emigrar a outras zonas máis ou menos cercanas, pero bueno, fora do noso Concello nos gustaríanos estar aquí. O presidente do Galicia Bealo, David Rodríguez, recordou que o club é o segundo de Boiro con máis equipos federados e a necesidade que hai de ter o céspede no campo. Isto é unha demanda que se leva facendo desde este club desde fai moitos anos. Conseguimos fai un ano o que era un paso, pensamos xa que definitivo de cara a instalación de céspede artificial nesta instalación para que os equipos puderan xogar aquí. Temos o acordo da Comunidade de Montes para poder facer a cesión ou que nos pidan, digamos, desde o Concello, pero que non houve ningún outro movimento desde o Concello, máis que silencio e impedimentos e non conseguimos avanzar en nada máis. Menos mal que temos o apoio, neste caso, pois de Raquel e do Bloque Nacionalista Galego para intentar conseguir pois o que tanto demandamos e o que tanto queremos tanto para o Clube Deportivo como para o Concello de Boiro. Pola súa banda, a deputada Soledad Zagra apuntou que a solicitude de petición da subvención nominativa para o arranxo do campo de Bealo segue sen tramitarse. Como ben explicaron antes, foi unha aprobada en pleno do Concello xa hai casi un ano esta solicitude nominativa e agora mesmo a tramitación segue sin estar feita. Non chegou máis que a rexistro da Deputación esta aprobación plenaria, pero sin a tramitación necesaria para que se poda poñer en marcha pois todo o procedimento administrativo que levaría despois o pleno da Deputación a aprobación desta concesión económica para o arranxo deste campo que, como todos estamos vendo aquí, é moi necesario. Reiterou o compromiso do BNG coa iniciativa e recordou que é imprescindible que o Concello cumpra coa súa parte para que o proxecto poida materializarse.